Creo que en este escenario hay moitas cores. Creo que nos quieren decir algo. Imos a escoitar a ver qué contan. Hai pouco, moi pouco tempo, alá polo mes de setembro, unhas fermosas cores formaron arcos da vella e viñeron vivir aos corredores do colexo Arealonga. A principio levábanse moi ben, pero co paso dos días, das semanas e dos meses chegou a Nadal e comenzaron a pelexar. Todas presumían de ser as máis valiosas. Chuvia mirou a cada un deles chea de tristura. Non entendía porque estaban pelexando. Estades tolas ou que vos pasa? Non vos decatades de que todas as especies son necesarias? Miralo ti, usa na misa importante porque son acordo poder, do poder e do coñecemento. ¡Non lo ves! Pois ainda che queda moito por aprender se pensas iso, puto. ¡Despanado, Xuvia! Atendede! Xa sodes importantes cando permanecedes unidas porque vos os completades unhas as outras, nunca tan valiosas e fermosas. Sois como cando traballades en equipo para crear o arco da vella. E os cores avergoñados recoñeceron que Xuvia tiña razón. Dende ese momento os cores non volveron berrar entre elas. E comprenderon que con respeto e amor a vida é moito mellor.